A historia de ensaiar sempre en casa dos pais de un colega ou dun membro do grupo son os típicos, non? Que a veces de repente irrumpe calquera proxenitor ali e montache un escándalo por calquera cousa, por volumen, porque facemos un escándalo, porque non traballamos, bueno, ten pasado de todo. Entraba, había un personaje moi curioso dali da zona que sempre estaba empipado, maior xa, e un día entrou e nos viña a cantar ali, e dicía, eu tamén era cantante, pero perdín o oficio. Empezamos como se fan todas as cousas, non? Como tratamos todos estes temas que hai nos bares. Xuntámonos no bar. Todos estábamos na banda de música, máis ou menos tocábamos algún tipo de instrumento que tal. E dixemos, montamos un grupo. Va, veña, así, para tocar unhas cuantas versións, non? O típico. Coincidíamos con os mesmos gustos musicales, e todos nos gustaba o punk. E un día decidimos facer un grupo, para divertirnos. E venir aquí a ensaiar porque é difícil encontrar sitios para ensaiar. Más que nada empecé por este que me gustaba el ambiente que traían. Mi padre me ponía vinilos. Contando con que nuestra familia ya no. ACDs y todo. Influyó muchísimo. Yo cogía uno, casi me hacía que tocaba la guitarra. Pues las chavalas también eran un aliciente importante. No, la calle. Bueno, ali era como empezábamos, compartindo espacio con as máquinas do pai de Miguel, que era aficionado a carpintería e tal, tiña máquinas de carpinteiro, e ali no medio, igual, por eso sonábamos tanto a madeira. Empezamos, ensaiamos así. En el garaje. Un par de veces, no sé, hogar así. Os seus pais estaban... Sí. É máis claro, tiñase que desplazar moito máis elas. Os locais de ensaio eran as casas dos familiares, dos que en principio eran amigos, e ao final, cando marchaba, xa non era nin amigo, nin nada. Un cuchitrilo de 2 metros cuadrados, no que nos poñamos como podíamos. Ali na propia casa, no galpón que chamamos, o galpón de faia. A 3 meses ensaiamos unha vez, porque nos echaban, porque non encontrábamos un sitio para ensaiar. Non podíamos, un pode un, non pode outro. Hasta que nos hablaron de estes locales. Educando entre telarañas, as condiciones todo un decorado gótico, rural, impresionante. E todo salía piñaos. Bueno, tocar o teclado nunha radio, ter un ampli de 20 vatios, pois tamén daba pea non a coller sitio. E ali estuvemos hasta que nos botaron porque puxeron un depósito de gasoil para quentar a casa e era moi peligroso, calquer día estupábamos todos ali, ardíamos heredeiros e tal, aparte que nos caracterizamos por arrasar ali donde tocamos, imagínate, como para poñernos ao lado dun tanque de gasoil, non? Todavía non era o sitio axeitado para ensaiar realmente. Bueno, cambiamos arañas por ratos. Sí. Porque si non tuviéramos local, este local non podíamos ensaiar. Forma de actuar.
agora a chavalada pode teñen sitios, o sea, podense xuntar como nos xuntamos nos bares. Montamos un grupo tal. E o primeiro problema é onde. Que non tiñamos sitio onde ensaiar, isto queda nos máis ou menos céntrico a todos. Temos aquí onde poñer os instrumentos, onde ir a ensaiar, puf. De puta madre. A cultura musical é outro tipo de cultura, é un tipo de arte como outro calquera. E necesita unhas condicións, un sonido bo e que os músicos estén cómodos. Estos grupos que están comezando agora, pois teñen unha ventaxa enorme, enorme de poder empezar a practicar, a ensayar e a rodarse nuns locais aceptables. Enhorabuena, muchachos. Hai moito grupo ahora últimamente. Cada vez son máis a xuventud que intenta salir adiante tocando e fan grupos entre os amigos e tal. Cada vez son máis. Moito fai rock. Moitísimo rock. Fai uns anos non había casi nada. Había un par deles que ainda siguen agora. Aquela éramos pois 4 grupos en Boiro e agora hai 40. Cambiou todo moito e por eso, polo acceso e a facilidade que hai a poder montar un grupo. Hai moitos grupos agora. Sí, moitos. Fixeron esas aulas e salen moitos grupos. E máis que a escola de música e todo, hai moita xente que vai tocar a guitarra e todo eso. Si antes daquela éramos só un grupo en Boiro, agora cantos hai? Eu xa saí de 6 ou 7, xa así sin movernos moito e... En Puebla hai varios grupos con os que quedamos a veces para tocar e pues al venir a ensayar aquí a los locales, tamén con grupos como Grafobia e así, nos ayudan a encontrar garitos para tocar. Pois o Concello dounos bastante conocer a partir de que se inaugurou as aulas de ensaio todas. Conseguiron así algún concerto? Non sei se sería con nós, cando nas festas de Boiro se empezou a facer estos conciertos, aparte de ter as orquestas arriba, non? De poñer conciertos tamén para a juventud, para a chavalada, abaixo, en Playa Jardín, ali onde está o Riazor. Non había bares preparados, os donos deses bares non sabían por que debían facer concertos, se debían pagar ou non pagar. Preferían non pagar. Preferían non pagar. Bueno, eso aínda se mantén hoxe en día. Non llevamos moitos conciertos, llevamos 2. E uno foi para tocar con un amigo solo, aí en casa de unha amiga, e pois o outro foi un festival en Cespón. 3 bolos, foi bastante corta a carreira dos Trasnos, foi un ano e pouco e só demos 3 concertos. Xa, probarse 2 temas, xa veixan os veciños, isto non pode ser, tal, entón xa anulaban o concierto. Foron desastroso, como todos os primeiros concertos, creo que de prácticamente todos os grupos, terrorífico. Nese mesmo momento podíamos coller as cousas, leválas desde o Guajiro hasta Tonos e tocar ali. En principio non nos puso ningún problema, collemos todos os petates e nos montamos o concerto en Tonos. Pequeno estudio de música, que eso xa nos daquela, eso é inimaginable, lo. Bueno, ahora estamos gravando unha maqueta, que posiblemente para o mes xa teñamos acabada. Poñemos 5 cancións, sí. 4 nosas, bueno, 4 e unha versión. Unha versión. Dando un pequeno salto, indo a gravar a nosa primeira maqueta con motivo dun programa da TVG, que era Galicia Enteira, que facía un programa de Boiro e tal, entonces aí nos recomendaron e tínhamos que gravar uns temas para facer o playback no programa e fomos a un estudio de Vigo. Nos gravamos unha gravadora en cintas e pouco máis. Agora xa teñen un equipo, unha súa mesa, o seu ordenador e se poden facer as súas mezclas e facer unha maqueta pequena e tirando para adiante. Agora ese grupo de amigos que teñen danzas musicais, dende logo ese problema non o teñen.
como todas as competencias son boas, fai que os grupos salan mellor, teñen mellores condiciones e oxalá que sirva para que dunha vez por todas a música galega se sitúe a un nivel de como mínimo do resto do estado e por lo menos molaría que fora a nivel mundial, ¿no? Cando ti vas ver a AC/DC, Metallica, o que sea, sonan tan ben e os fan tan ben, non é porque sean superhomes, é porque teñen moitas salas de ensayo en riba, moitos concertos en riba, hai circuitos musicais e hai unha cultura musical que hai que fomentar se queremos estar a altura deles e os ingleses e os yanquis viven en gran parte dos ingresos ou vivían da música neses países, non? Porque non podemos, igual que se potencia o turismo ou das cousas, porque non potenciar a música, non? Que queres tú? Que queres tú? Queres tú? Queres tú? Que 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 queres tú? Queres tú? Mi refugio, la tierra amiga de conjuro. Seguro de que mi futuro va a ser duro. Lo juro, yo número uno, no me trago vuestro humo. Aunque fumo, auguro el momento oportuno para la maturda palurdo. Que pueden que desmudo ante lo profundo de mis turmundos. Soy cantante de rap, diurno y nocturno. Con los años me hago añejo, me dejo de mierdas. Aprendí a aprovechar lo que me venga. Ahora hacer lo que tengáis que hacer. Sé que lo mejor de todo no será el mañana, ni fue ayer. Este es el momento, sale del centro neurológico de mis pensamientos. Me manifiesto, soy un portento. En vez de hacer una carrera hago estos versos. Aunque tenga talento, soy vago y cargo con todo mi peso en kilogramos netos. Da igual si ya no bailo breakdance como en los años 90. Que ahora me dedique a las letras, ser un fumeta. Aunque el arte de graffiti también se me encuentra. Aunque no supieras de nosotros ya 98 empezamos a darle al cante con Garfi y decirle que tenemos caché, aunque no quieran reconocerlo, porque no tuviéramos los medios, pero ahí está.